Pois, dende o BNG de Suiza pedimos o voto para Ana Miranda, porque ela foi a que estivo, está e estará ao lado dos emigrantes, tanto aqueles que estamos en Suiza ou noutros países da Unión Europea ou de outros continentes. Ela foi a que defendeu tamén os emigrantes retornados en, entre outras cousas, como a discriminación fiscal que recibimos desde a parte do Estado central. Nós, dende o BNG, defendemos as cousas das persoas que están en Suiza, efectivamente con ese caso tan grave que foi o dos emigrantes retornados, pero tamén porque haxa un consulado que poida darlle servizo ás galegas e os galegos, para que haxa cursos de galego e para que haxa unha política cultural para os galegos de Suiza e non esas esmolas que está dando o Partido Popular. E sobre todo pensade na terra, pensade no mar, pensade na vosa terra, pensade nesta ameaza dos eólicos como pasou en moitos lugares nos que son originarios as persoas emigrantes. Queremos máis comunicacións con Suiza, queremos que haxa unha relación moito máis directa e hai moitas cousas como o recoñecemento de títulos que tamén se deciden en Europa, como o tema da formación profesional. Por iso, o 9 de xuño, vota BNG, vota a candidatura que representa tamén aos emigrantes de Suiza. Vota BNG, vota Ana Miranda.